Novo derbi comarcal na primeira futgal. O Baliño e a Unión veránse as caras nunha xornada na que o Puebla visita o Marcón Atlético. O Taragoña recibe o Marín e este irán na xoga ante o San Lorenzo. O fútbol regresa con emoción aos campos da comarca unha fin de semana máis. Habrá diversos partos fortes e encabezados polo derbi que protagonizarán o Baliño e a Unión, dos conxuntos que están a loitar por asentarse nos primeiros postos da tabua. O Puebla, líder do Grupo 5, mídese o Marcón Atlético e o Taragoña, o Marín, mentres es que no grupo 2 a Esteirana quere sumar a costa do San Lorenzo. Un dos equipos máis destacados do que vai de primeira futgal e o Puebla. Os de Juan Alfonso Vidal suman pleno de vitorias e queren prolongar a súa xeira nesta oitava xornada. Para iso deberán impoñerse o marco en Atlético, rival ao que visitan este domingo. Os pobrenses chegan a este duelo con 21 puntos, no máis alto da tabua, logo de vencer por 4-0 o Taragoña no débil comarcal mentres es que os pontevedreses sextos tamén se impuxeron por un atreso ao San Adrián. Este domingo, ás 5 da tarde, o Carrasco albergará o partido entre o Marcón e o Puebla. En Cabo de Cruz vivirase un novo derbi comarcal, nesta ocasión protagonizado polo Baliño e Unión, terceiro e segundo clasificados do Grupo 5 respectivamente. O Unión chegou a un encontro cun historial case inmaculado, xa que son empatou un encontro e no último impúxose por 2 a 1 o Ribadumia. Os boirenses, pola súa banda, suman 15 puntos e afrontan este encontro co xetivo de volver a gañar tras perder pola mínima ante o Caldas. O domingo, a partir das cinco e media tarde, o Baliño e Unión mediránse no campo de Baliño. E para pechar o grupo 5, o Taragoña recibe a visita do Marín. Os de Rianxo non están a vivir un bo inicio de temporada, xa que só suman dous puntos e son os pechacancelas terán unha nova oportunidade ante o Marín, do décimo clasificado, de estrear o seu casilleiro de vitorias. Os de Jorge Baleato venen de caer por 4-0 ante o Puebla, pero buscarán puntuar ante os pontevedreses que perderon por 1-2 cos seu O domingo a partir das 4 da tarde, o esférico comenzará a rodar na lomba, no duelo entre o Taragoña e o Marín. No grupo 2, a este irana quere volver a percorrer a senda do triunfo, o que pasa por vencer esta fin de semana o San Lorenzo. Os muradáns son agora mesmo décimos e veñen de encadear un empate e dous derrotas, a última por un abultado 5-1 ante o Muxía. Buscan romper esta xeira de resultados coa roupa da súa afección e ante o San Lorenzo pecha cancelas. Os de Verdillo tan só suman un punto e chegan con urxencias ao encontro coa Esteirana. O Xuxo Lisbara abrirá as súas portas para coller este encontro, que se desenvolverá o domingo a partir das 5 da tarde.